A sociedade está demandando un cambio nas políticas na política de nosos montes. Hai concellos que están facendo situacións moi concretas como a prohibición de eucaliptos ou iniciativas desde o concello para poder crear un monte onde se trate con máis respeto e se cree un bosque, un monte máis sostible. É certo tamén que esta moción fai alusión a un informe que fai unha comisión de expertos onde se fai tamén a alusión ao que é o eucalipto, é unha planta invasora que está facendo dañando os nosos montes. Con esta breve exposición de motivos que solicitamos a corporación que apoie esta moción. Os puntos que tenemos para expoñer son cuidar que os propietarios de terreos forestais cumpran a lei de monte de Galicia, especialmente no referente á distancia de seguridade das plantacións. Elaborar un plan de prevención municipal contra incendios que actualmente é inexistente. Dada a gran existencia de terreos forestais que manexan diferentes comunidades de monte do noso concello, articular un plan de actuación coas mesmas para incentivar a plantación de especies frondosas autóctonas, así como limpar e organizar axeitadamente a población de eucalipto no noso concello, reconhecendo que esta especie compone unha vía de ingresos importante para montes particulares, pero tamén que supón un risco para todos nunha zona que xa se teñen vivido varios incendios importantes durante os últimos anos. Exixir a Xunta de Galicia medios e recursos que aseguren a posta en marcha de accións pertinentes cara a consecución destes puntos. Simplemente, xa que vou estar recalcando no punto 3, e aquí falamos de articular un plan de actuacións cas mesmas, en colaboración. Nunca estamos pedindo que hagamos o traballo de Clínico Andrés. Eu, como comuneiro, si, son comuneiro da Cidade de Tamega, coñezo a Cidade de Tamega e coñezo a xestión que están facendo. Lo mismo que dice Emilio, que sí, hai plan de xestión, pero tamén é certo, e non é má foi, esta que vou dicir agora, non é somente da comunidade de Monte de Tamega, que as comunidades de Monte están moi descontentas ca maneira de gestionar os recursos públicos da Xunta a hora de facer actuacións no monte. E falo concretamente porque a hora de subvencionar as podas ou as cortas, que realmente están exigindo que as pagan eles con os seus propios recursos e despois que as justifiquen. Que pasa que se subvención onde ponen estas cidades de montes? Aquí temos que dicir todo. E as cidades de montes non están evidentemente dando como se gestiona o monte. A propia Xunta está comprobado por todo o mundo que non está apoiando para nada os nosos montes. Todo o contrario, está por todo tipo de política. Está por todo tipo de política de beneficiar a uns poucos e monopolizar o noso monte. Despois, eu vos quero recordar que aquí nesta moción, xa que porcentajes no único punto, estamos exigindo que a Xunta dé recursos ao noso concello para poder facer ese traballo público que dices, que temos constante que se está facendo. E aquí a minha intención é evitar o que pasou o ano pasado. Simplemente iso. Se estamos reunando un pouco neste mismo punto que se tratou, é simplemente para que quede constante. Estamos falando de que se non apoiades exigirle a Xunta recursos para poder levar adiante ese traballo, pois non nos podemos entender que a vicinanza tampouco. Outro punto, igual, que tamén non entendemos que xa que vos centrades no único punto, elaborar un plan de prevención municipal contra incendios actuais e inexistente. Podemos ter un plan de prevención de incendios? O tenemos que facerlo, non? Que vamos a esperar? Que vamos a esperar? Si tanto non molesta o punto 3, pois o quitamos. Non somos conscientes de que estamos haciendo este pleno. Pero si tanto crees que vamos a molestar a función de que se de montes, o eliminamos, si os parece ben. Pero o resto, que pasa o resto dos puntos? Non é votar o noso concello e se instala a Xunta que non dé recursos para poder seguir con esa política que pide tal, que ti falas, que estáis facendo dentro da tua departamento. E elaborar un plan de prevención de incendios contra o concello é algo perjudicial para os vecinos. Pagámoslo, apoyemos esta moción. E eu, Emilio, visitando tamén este punto, nos das unha dirección, e eu tamén me recordo, cando tuve os incendios, Emilio, creo que non falaxe moi ben da comunidade de Monte de Mos. Eu ahora mismo non quero dicir o que dixexe, porque eu creo que todos temos memoria, e falaxe de que crees que se te pasaba por a túa cabeza de que había unha comunidade de montes que podía interesar
que isto pasase. Entón, non se pode dicindo apoiando a xestión de montes. Hai que estar aí tamén, estar en todas. E vou a repetir. Que este punto é o que nos crea tanta molesta, bueno, tanta discordancia para poder apoiar esa moción, se retira e os outros 3 puntos se vamos adiante. E lo repito, que é máis. Hablamos de colaborar con Comunidade de Montes. Non estamos dicindo que temos que meternos no noso concello a gestionar os montes. Iso non chegou claro por segunda vez, ou repito a terceira vez. Julia, sabemos como funcionan as brigadas contra incendios e contra o concello, pero desgraza, son insuficientes. Sabemos que os recursos que temos os que poñer o concello, desde o camión a todo iso, é insuficiente. Sabemos o problema que tuvimos o ano pasado, sabemos que non lle dá tempo, pois de todo o que tedes previsto como esa actividade de ninguna terceira parte poden chegarlo a facer, pero non tanto por recursos humanos, sino por falta de material que teñen para poder explicar. Eu creo que aquí o estou pedindo é exigir a Xunta máis recursos para poder chegar a facer un traballo que realmente os nosos montes que o noso concello pois sea efectivo para evitar o que aconteceu pois fallos na Julia. Simplemente iso, que queres ahora encargarte de que todos que se fallen, se está facendo, pois nada. As xentes, ojalá que é certo que resulta, nos ten posto un camión, unha cisterna que creo que ten máis de 20 anos, é certo que temos os recursos que a veces realmente non están no mellor estado que podían estar. E o que pretendo iso non é neses 3 meses de verano, que si é certo que con medio de subvencións, pois temos aquí unha cuadrilla que poden estar traballando neses camións. O problema é o resto de ano. Que pasa co resto de anos emergencias? Como un concello que ten tantos recursos e que a Xunta puso tanto pone a súa disposición tantos recursos, só ten unha persona de emergencias. Por que non temos máis xente destinada a ese servicio? Un servicio que todos os vecinos agradecen e todos os vecinos saben que está aí. Pero é imposible que funcione o resto do ano porque ten unha persona designada nada máis. E depois ten unha persona designada, porque este concello ten un plan de axuste que é imposible contratar a ninguén máis para ese servicio. Iso é inventado por unha tan boa gestión que fai o goberno este concello. E, por favor, non nos dé leccións, e non siga politizando esta moción para levar ao seu terreno. Sabemos que usted ten unha moi boa relación con todas as comunidades de montes, de vecinos, bueno, iso é indiscutible. Iso é indiscutible, seamos usted o trato que ven con toda a veciñanza, que, bueno, siga así con ese trato. Que a los vecinos que quieren iso, que a alcaldesa esté al lado dos vecinos.